Vou deixar a galliguidá. Insultáronme por todas as redes sociais. Unha cousa loquísima. E voulles comprar. Vouno comprar. Xa dixen que é unha cousa que non tiña certa. Non estou de acordo, pero vou dicir que efectivamente unha bandeira que non é oficial está aí e pode acoller calquera causa. É certo, eu non estou de acordo, pero din verdad. Non están dicindo nada que non sexa certo. Un partido político pode coller unha bandeira que non é oficial e facer o que queira con ela. É que iso é verdad. Eu non estou de acordo, vale? Pero é certo. Xa está. E daquela vou vos convidar que se vos interesan estes temas que busquedes en Google o discurso de Fernando Ortiz La decadencia cubana. Conferencia de propaganda renovadora pronunciada en la Sociedad Económica de Amigos del País. Se buscades La decadencia cubana, discurso de Fernando Ortiz, ídelo a topar para descargalo en PDF. A min agora non me apetecía relelo. Lino unha vez, é moi interesante. Fernando Ortiz falou da transcultura, que está moito na moda, a transculturalidade. A idea de que non existe unha cultura pura porque sempre está en contacto coas outras e daquela incorpora cousas e tamén, efectivamente, as outras culturas collen da nosa. El estudouno en Cuba, é moi interesante porque en Cuba chegaron de Europa, de África, de toda América a un lugar pequeniño e houbo ese proceso, claro, el veu a dicir que non é que a cultura se perde, así, senón máis ben que nace unha cousa que é mestura, algo híbrido, e que iso tamén muda a identidade. É interesante. É así. Eu non tiña gana de relelo, que lede vos, que non podo ler eu para todos. Pero si que anotei para min, porque eu non concordo con iso. Sen quitar que teñen razón. É dicir, que o poden facer. Anotei para min. Se collemos os nosos símbolos, vale? E incorporamos novas causas. É dicir, resignificamos o símbolo. Estamos enriquecendo a nosa cultura ou estamos sustituindo a nosa propia forma de vernos. Aí ven o da identidade híbrida. Podemos soster a nosa identidade ou transformámola por medio dese proceso de transculturación. Vale, pareceme unha pregunta interesante que podemos facernos. Ortiz diríanos que nos preguntemos que se perde, que se gaña e que é o novo que se crea. É aí. É guai, porque é sempre esa cousa que a mí me encanta, que son os dilemas éticos. E eu, o que me pregunto é Galicia un lugar e a nosa cultura ten capacidade de incluir outras causas e aí podo ir ao Día da Patria, aquel primeiro no ano 76, despois de sobrevivir ese día como a Día da Patria Galega pois en América, sobre todo en Bos Aires, e de forma clandestina. Aquilo que dixo Torres Queiruja no 25 de xullo do 76. Podemos ser universais sen negarnos? Ten Galicia a forza cultural e política como a nación para ser universal sin negarse? Preguntas.
que eu me fago e que debemos de facernos, creo eu. Por outro lado, dicir que a min, que son, xa vedes, non teño un partido, non teño unha asociación, son unha persoa soa opinando. Aí acóllome moito ao que din de ti non podes cambiar o mundo. Por iso, o que diga o BNG, a min tenme que valer. Eu son unha persoa soa falando. Non teño nada detrás, vou así, sen rede. E tenme que valer. E aí acóllome ao... Eu non o podo mudar, pero podo dicilo. E, non fai falta insultar. Houbo quen me dixo, quédache o PP e quédache Vox. Home, Vox non sei, que non coñezo moito. Pero o PP, o 25 de xullo é o Día de Galicia. No contexto de España, é o Día de Galicia, como hai un Día de Castilla e León, un Día de Andalucía, un Día de Murcia e un Día de Extremadura e de todas as comunidades autónomas. E aí é onde eu vexo o problema. Rollo partidista, hai uns que din é o Día de Galicia, dentro deste contexto, e hai outros que falan da patria galega dentro dun contexto global, sí, onde a nosa bandeira, os nosos símbolos, pois son a bandeira de todas as causas xustas a nivel global. E iso é o 25 de xullo. Bueno, a min a valer. De feito, eu non creo que faga nada especial ese día. Poñer unhas lavadoras e cousas random de pacotilla.